José Catoira, que tamén é presidente artesán e é presidente do GLAE, do Gremio de Luthieres e Arqueros de España. Moitas gracias tamén pola confianza do GLAE neste foro. E Catoira, que onte, ademais, escoitamos os seus violíns nas mans de Pintos e de Ribó, pero hoxe vainos a falar dun caso, vainos a presentar a restauración dun violín histórico, un violín de Andrés Gaos, que, se non me lembro mal, está no Museo da Universidade de Santiago de Compostela, na Biblioteca América da Universidade de Santiago de Compostela. Así que non sei se estamos todo listo. Vale. Hola a todos. A verdade é que estes 2 días están a ser moi productivos, penso que para todos. Onte estuvemos debatindo conceptos que saíron durante o día hasta altas horas da madrugada, por suposto, e poñer estas cosas en riba da mesa sempre é beneficioso. Todos marchamos para casa con cousas que facer, con deberes e con portas que se van abrindo. Entón, desgraciadamente para min, eu tiña a miña charla estructuradísima ao redor de un montón de conceptos que xa falou Regis, que foi unha presentación fantástica. Penso que todos deberíamos sair daqui cunha copia da presentación de Regis, debía estar en todos os talleres. Aí non hai máis que engadir, está ben explicado, ben falado e está ben posto. Entonces, que ocorre? A min me contacta a Universidade de Santiago, me contacta Javier Carballo, de musicología, excitadísimo, un hombre moi pasional, e me comenta que apareceu o mítico Amati que tocaba Andrés Gaos. Se falaba nos libros que Andrés Gaos tiña un Amati, e este Amati aparece en Buenos Aires. Resulta que non era tal Amati. Pero aparecen 2 violinos e un fondo documental enorme na familia de Andrés Gaos en Buenos Aires, e a Universidade de Santiago consigue toda esa donación, a traen para aquí, se cataloga, se plantexa facer unha exposición para poñer en valor a figura de Andrés Gaos, e hai 2 instrumentos que necesitan de restauro. Un deles, o que era o Amati, famoso, por así decirlo, de Andrés Gaos, é este instrumento que tedes aquí, que, como ves, o estado no que está o instrumento é bastante máis que lamentable. Vale. O proxecto de restauración destes instrumentos non só é mantelos en bo estado, sino que a min o reto que se me propón con este proxecto é que este instrumento en concreto, dos 4 que se conservan, o que peor estado está, é o que queren utilizar para unha serie de concertos. Vale? Entón, a mí me dicen, Catoira, usa a túa inventiva e pon isto a funcionar non só para ter unha vitrina, sino para dar unha serie de concertos con el. Vale? Agora vamos a facer un pequeno xiro aquí e é comentar, non? O que falaba Regis de hai un montón de criterios de restauro, de mantemento, de preservación e de todo isto. A realidade é que o grosso do traballo dos talleres de lutería clásica, como o meu, o de Germán Arias, aquí presente, o traballo de restauro é un traballo puramente especulativo. Quero dicir, tú compras un lotazo de instrumentos que necesitan de traballo, os pos en valor, creas un produto, ese produto se vende, hai unha plusvalía. Isto nos museos non existe, non hai que gañar diñeiro co que se fai. Se trata de unha serie de criterios para conservar información, conservar un valor, como decía Regis. Nos nosos talleres, a maior parte do traballo é intentar, desgraciadamente, vou a decir horriblemente así, comprar unha cousa por 1.000 euros, facer 4.000 euros de traballo en el en horas e vendelo por 10.000. De eso vivimos moitos. Entón, que pasa? En este caso, poñer este instrumento a funcionar e darlle un valor dese tipo comercial, para min este instrumento é algo intocable. Eu vexo isto en subasta e paso. Siguiente. Isto non ten ningún valor. Non é un Amati, un instrumento da escola de Cloth, feito en Mittenwald en algún momento a finais do século XVIII, principios do século XIX, de algún dos 29 membros da familia Cloth. Isto realmente, a poñelo así, me decía Carballo, que valor pode ter isto? Tasación? 150 euros. Vale. Joder, pues sí, desgraciadamente é así. No mundo dos negocios as cousas teñen unha cifra, se di, xa está. Se tira da tirita, se acaba. Este instrumento ten un gran valor para a universidade, ten un gran valor o que é a figura de Andrés Gaos. A verdade que saliu ao final un proxecto moi bonito. Entón, nos atopamos este instrumento e empezamos a tomar decisións, como decía Regis, non? Temos que facer un plan de ataque. Que vamos a facer con este instrumento? Evidentemente,
Este instrumento quedou así, en este estado, e a última persona que tocou con el foi Andrés Gaos. Entonces, esa procedencia para nós é moi importante e a miña decisión inicial e imposta foi manter o instrumento estéticamente exactamente igual que o tiña Andrés Gaos cando morreu. Para min era importante. Non é unha cuestión, que tuve que explicarlo moi detalladamente á Universidade de Santiago, non era unha cuestión de dejadez de Andrés Gaos. Toda esta resina que está na tapa era unha moda da época. Os violinistas deixaban as resinas pegadas da tapa. Hai un instrumento moi coñecido que é o canone del Gesù que tocaba Paganini, que ten ese pegote de resina aí. De feito, Villon no século XVIII, Villon no século finales do século XIX, cando facía as súas copias, introducía isto xa el. Teña todo o pegote negro na tapa. Entonces, manter ese pegote negro na tapa e toda esa estética para min era importante. Sabía que iba a haber moita crítica, e houbo, por deixalo, pero se deixou. O que decía Regis, as decisións futuras as pode tomar outros. Se dentro de unhos anos o queren coller e o queren limpar, o seguinte aínda ten a posibilidade de facelo. Deixalo aí é reversible, quitalo non. Entón, eu quería meter un montón de conceptos sobre restauro, toma de decisións, como xa adiantou Regis, vamos a improvisar un pouco e vamos a intentar falar un pouco de algúns aspectos un pouco máis técnicos do que unha restauración deste tipo. Vamos a ver. Isto se pode xirar? Se pode? Non, bueno, o deixamos así. Na restauración dos instrumentos de arco, da familia de violín, nos o que primeiro facemos sempre ao facer unha intervención é retirar a tapa. É algo que se fai diariamente nos talleres. En este caso, ao abrir o instrumento, xa vimos que, evidentemente, o que se veía por fora, por dentro normalmente é peor aún. E encontramos un instrumento que estaba intervenido hasta el infinito. Temos semiborde, temos parches arriba, temos este parche cuadrado de alma que era horrible, grietas, non me acordo cantas eran porque xa perdimos a conta, a barra de abaixo estaba completamente desencolada e agrietada, tiña varios problemas de carcoma por varios sitios e para poder utilizar este instrumento en concerto había que solidificar todos estes problemas. A nosa decisión, miña de Antonio Prado, que é o meu compañero de traballo na Coruña, foi intentar manter todos os elementos orixinais posibles. Normalmente, eliminalos e reemplazalos con madeira nova é moito máis fácil, son menos horas de chollo. Dá menos horas de traballo en un taller eliminar un semiborde fallido como este que levantar este, limpalo e volver a encolalo. Vale? Isto é unha cousa que cando en museística supoño que se mantén estas cousas, nós decidimos intentar mantelo, ao final é que realmente as horas de restauro deste instrumento se pasaron de frenada moito, non? Hai algún detalle así máis de preto. Unha das cousas que falábamos onte sobre temas de intervención, vamos a buscar sempre solucións o menos agresivas posible e o máis reversibles posible. Se falaba onte de, preguntaba que era o que foi Xaneco, non? Vamos a ir metendo as cousas polo medio de temas de que facer, teño unha zanfona, estou limpando, ou como limpar. O 99% das veces a sociedade das grietas, de colas vellas e todo, se pode solucionar simplemente con auga. Vale? Hai unha serie de produtos que poden axudar. Ahora hai uns materiales novos que son sílices, que se fai geles, se fai un gel que basicamente é auga sólida que se pode colocar no sitio onde queres disolver e se queda aí durante media hora e logo xa retiras con auga tamén. Non deixa ningún tipo de restos, non sei se o conoces ti, como se chama isto? Ese, sí, metilcelulosa, justo. Si queredes información sobre produtos ou todo isto, logo me pedides que hai a punta pala destas cousas. Vamos a ver. Isto é unha imaxe típica en un taller de restauro que é unha cama de escayola para manter o instrumento coa forma orixinal e poder traballar dentro. Nos o que fixemos foi abrir todas as grietas do instrumento, se abriron todas e cada unha das grietas do instrumento, outra vez usando únicamente auga.
ou, en algún caso, en este instrumento sí que fixo necesario algo a maiores, foi utilizar un surfactante, sulfidol, que usamos nos no taller normalmente. Outro estándar da restauración é Tritón, pero con Tritón tuven problemas con algún barniz, entonces o eliminamos do repertorio do taller. Sulfidol é bastante máis neutro, o digo polos que facedes este tipo de chollos, que é un produto moi interesante. Vale. Si hai algunha cousa que queredes pararme polo medio, non hai ningún problema, me parades e vamos falando. En este caso, se abriron todas as grietas do instrumento, se limparon, se volveron a reencolar, evidentemente colas reversibles, colas animales, que falábamos. Geltac é unha que utilizamos nos no taller para estas cousas. E o único que sí que tuvimos que reemplazar foi a barra de baixos. A barra de baixos se restituiu porque a barra de baixos original que tiña estaba desencolada, estaba agrietada e, ademais, se manipulara dun xeito que estaba inservible de resistencia. Ese instrumento, con tensión, non teria aguantado. Entón, tuvimos que meter unha barra de baixos actualizada, porque, además, Florian, que é o músico que utiliza normalmente o instrumento de Gauss, lle gusta utilizar cordas de tensión alta. Entón, para que o instrumento poda resistir ese uso de trote que vai a ter, sustituímos a barra de baixos, que desde un punto de vista da conservación era unha barra que xa estaba sustituída e non tiña ningún tipo de valor histórico. Era unha barra, aparte, que estaba bastante mal feita. Nos sustituímos esa barra. Se cambiaron todos os reforzos da tapa con madeira de... Nos utilizamos normalmente madeira de abeto para facer estes reforzos. Si son grietas individuais, con papel xaponés funciona moi ben. Pasa que cando son moitas e hai moito papel xaponés xuntos pode facer problemas de distorsión na tapa os tensións superficiais de cola. Entonces, en este caso, metimos aquí un montón de tacos. Esta é unha parte, logo todas estas grietas que están por aquí se meteron tacos tamén e ao final era todo un montonazo de tacos por aí. Vale. Se vos fijades en esta F hai unha parte que falta. Aquí houve que meter madeira nova e retocar o barniz para facelo utilizable. E pouco máis. A verdade é que o resto do instrumento estaba bastante ben. Non houve que facer ningún tipo de intervención na voluta ou no que foi o fondo e o arce e os aros de arce do instrumento. Eso estaba todo intacto. A tapa era o que estaba mal. E este é o resultado do instrumento rematado para tocar, vale? Como vos decía, estas tomas de decisións foron bastante discutidas e houve moita xente que quedou bastante descontento co resultado. A mí se me pediu desde algúns ángulos que o instrumento se volvese a súa imaxe original de instrumento novo. Isto nos talleres é factible. Tú podes crear un instrumento e podes extender esa restauración durante moitísimas horas hasta revertir todo ese paso do tempo e ter un instrumento casi novo. E este é un concepto moi interesante. Si tú fas eso, chegas a sustituir demasiado material original, e isto é un concepto moi interesante que aprendín de Fernando Muñoz en Madrid, que é un restaurador, un compañero do Glai, que é un concepto que se usa en restauración de obras de arte, que é a falsificación de si mesmo. Tú tes unha obra de arte e sustitues para devolver ao estado original e ao final acabas con algo que é o 90% novo. Pasa coa Mona Lisa en París, que está o 90% e repinte. Cando lle dixe a xente quedan un pouco espantados. Claro. Entonces, en este caso, este instrumento penso que está bastante conseguida a restauración. A nos deu bastante traballo, sobre todo o semiborde, este tipo de elementos. Eu agora, por exemplo, semibordes, se podo evitalos no taller, os evito. Agora hai outros tipos de materiales e outros xeitos de arreglar bordes de tapas que fan innecesario a sustitución de bordes. Tiña outra foto aquí que podemos fiar con isto. Este era outro instrumento que tiña Gauss en Buenos Aires, un instrumento de un luthier contemporáneo italiano bonaerense, que estaba impecable, estaba listo, estaba hasta a ponte original, foi poñerlle unhas cordas novas e sonaba precioso. Non sei por que non se escolleu este instrumento para facer os concertos. Esa foi unha das cousas que me extrañou de todo isto. E este, dentro dese modelo de restauración especulativa que falábamos antes, dos talleres que gañamos carto con estas cousas, isto era un caramelo, este estaba perfecto. Estaba listo para rodar.
Instrumento estupendo, además. E pouco máis. Se hai preguntas técnicas, sería o momento ahora. Muchísimas gracias, Catoira. Lo haces primero. Mira, ¿cuántos instrumentos eran en total de Gauss? ¿Cuántos instrumentos en total de Gauss? Mira, de Gauss hai 4 instrumentos. Hai 2 instrumentos no Concello da Coruña, que foron donados ao Concello da Coruña, e estes 2 que ten a Universidade de Santiago na Biblioteca América. Porque sabes que eu falei co fillo de Gauss. Sí, estes instrumentos estaban ali. E me dixo que os instrumentos do Concello de Coruña estaban destrozados. É unha desgracia, mirar para están demacraos. Estaba indignado, de feito, iba a deixar todo eso non é que o conseguiu a Universidade de Santiago, sino que Andrés Gauss fillo yo deixou a Universidade de Santiago. Sí. En principio quería deixarlo, por a dignidade que tiña don Falo, a Universidade do Congreso dos Estados Unidos, o dixo a mí personalmente. Entón non é ese conto que te contaron aquí. A mí me dixeron entón unha parte. Eu de que está indignado co Concello da Coruña polo estado dos instrumentos sí que o sabía. Si, logo el foi, digamos que conseguir un pouco a pouco, porque visitou Galicia varias veces. De feito, se presentou na miña oficina en Madrid, eu falei con él ali. Porque resulta que eu traballaba na discográfica que facía a colección de música clásica galega, que editaba un disco do pai. E quería un exemplar, eu escribí, eu mentei a Buenos Aires, e logo el viu, nos visitou por sorpresa, que eu non sabía nada. Eu non o cheguei a conocer, nin falei nunca con ele. Solo vin os contenidos do fondo. Sí, me extrañaba esa cousa que se dixeron, porque non era exactamente así. Quería que se soubese, porque tamén aí hai desacción por parte da administración, sobre todo esos violíns de Coruña. Os violíns de Coruña eu os vin e están bastante deixados. Hai un Mor, que é un violín experimental, un experimento acústico, que é horrible, estéticamente, non sei se funciona ou non, pero están bastante dañados de xilófagos ahora mismo. E non se restauraron? Están ali metidos en unha vitrina e ali siguen. Oli. É unha cousa técnica. Cando, despois de recuperar a tapa, volvíche a encolar, vexo que conserva a pátina, pero ti, por exemplo, ao trozo de F que engaliches e algunhas outras cosas, diches ya retoques de barniz. Sí. O resto vai limpo simplemente, conservaches a resina do... Vamos a ver. Oli pregunta sobre la montaje de la tapa si puse algún barniz o si sobre barniz, resina, etc. Como podes ver, o instrumento ten un pouco de brillo agora, vale? Entonces o que se fixo con este instrumento foi darlle brillo, porque a xente lle encanta o brillo, cando ven brillo, lle dá valor ao brillo ás cousas. Entonces o que fixen foi dar unha capa moi fina de unha imprimación proteica, de goma arábiga en este caso, moi diluída, e logo metín goma laca pistola por encima, literalmente. Aerógrafo. Última. Eu quería facerche unha pregunta de ignorante total. Ese semiborde que se mete, iso é feito, o sea, a tapa do violín é unha peza, non? Entón, iso é un semiborde posterior. Sí, máis esas tiritas, non? Vamos a ver, a tapa do violín, cando está encolado, o que facemos é meter un coitelo e abrir. De tanto abrir, cada vez que abres, van salindo as telas, van salindo trociños de madeira. Se non abres con cuidado, se vai dañando. O que se fai nos talleres normalmente, cando tens que reemplazar, o sea, reencolar esa tapa no violín, coller un taco con lixa, o pasas, eliminas esas asperezas e volves a encolar. Que pasa? Este instrumento, despois de abrirse 17 veces, debía ter unha tapa de 1,5 milímetros. Chega un punto en que o filete que vai por fora da tapa, a ver, este filete entra hasta a metade da tapa. Cando a tapa ten aí en ese punto, normalmente uns, ponlle 2,5, 2,8. Cando xa quitaches 1 milímetro e queda 1 milímetro, ao final cae o borde, porque non ten onde agarrar. Entón, o que se fai é meter unha chapa por abaixo e suplementar. Vale, a pregunta é, as tiritas e o semiborde ese afectan a un son, o sea, a vibración da tapa. O sea, De feito, esta é unha discusión que temos ahora nos grupos de acústica, que falábamos antes de acústica.
cando moitos dos instrumentos clásicos dos grandes concertistas, de tocar con Stradivarius, todo isto, o que ocorre con esos instrumentos é que están infinitamente restaurados e intervenidos. Entón, moitas veces este tipo de traballos de restauro teñen unha influencia na acústica de como funcionan as cousas. Tú pensa que ao encolar unha peza aquí estás creando un borde moito máis ríxido que se fose do mesmo gordo de madeira original, porque hai unha xunta de cola, hai unha tensión superficial e esa tensión superficial de laminación fai que sexa posiblemente 4 ou 5 veces máis ríxido que o mesmo gordo de cola. Para que entendas, se tú colles dúas chapas, dúas chapillas de carpinteiro, e as colles coa man e as xuntas, as podes doblar. Se lle pos cola entre o medio e as en colas, logo non é Dios que as doble. Pois a diferencia que hai é a tensión da cola que está agarrando esas dúas cousas. Pois isto pasa aquí. Entonces, este tipo de cousas de intervencións nos as medimos acústicamente e decimos, espera, que hai algúns instrumentos por aí adiante que están sonando tremendos e non é porque o instrumento sexa bon, é por todas estas intervencións. Eu, por exemplo, ahora, últimamente, nos meus instrumentos, este tipo de semibordes os fago, originalmente. Tú non os podes ver porque están camuflados, pero están feitos. O sea, pode ser que afecte a mellor. Claro, tamén. hai unha mellora. Perfecto, pois moitísimas gracias. Temos que pasar á seguinte. Quedan sempre moitas preguntas, pero como vuelvo a decir, toda mañá estaremos